Foi pola mañá, non? Estaba falando o Daniel, creo que onte, destes streamings benéficos, dos streams benéficos que estaba planificando. Eu lembro que unha vez que el fixera... Están aínda, non sabía que estaban aínda. Bueno, claro, pero non están no Twitch en galego, non? Están... Acaba a noite, bueno, non sabía, a verdade que non sabía. Lembro que Daniel fixera... Claro, van cambiado de canal, é certo que dixera que iban facendo rotación de canal. Lembro que Daniel fixera un IRL ali pola Torre de Hércules, e el iba comentando, xa hai unhas cantas semanas, iba comentando os plans que tiña para fin de ano, e un dos que comentaba era este do tema de facer un directo benéfico. Acórdome de estar tamén eu no chat cando ele falaba deste tema. Me parece moi interesante. Claro, está xente de toda España, é a nivel máis colectivo. Está ben, eu creo que tamén no Twitch en galego podíanse facer algo específico relacionado con isto ou con outros temas. Quizáis podíanse facer máis cousas, pero eu sei que tamén no Twitch en galego é complicado mobilizar a toda a xente, poñela de acordo, organizalo, e a xente que tamén está bastante saturada con moito traballo. E isto non deixa de ser un pasatempos, e polo que eu vexo aí, polo que se comenta dentro do Discord, do Twitch en galego, pois hai ideas, pero despois leválas adiante pois sempre é máis complicado, non? A idea poñela a andar, como pasa moitas veces cando hai que poñer de acordo a moita xente, coincidir horarios, organizar de maneira que todo o mundo está conforme con algo, pois non é fácil. A verdade é que non é fácil. E así estamos. Pero ben, dicía eu que estaba unha semana sin facer este directo, e a miña idea é facer ose directo e a final de ano, nos últimos días, o 27, 28 e 29, facer directos máis tarde, algo que levo aí dándolle voltas desde fai unhas cantas semanas, facer GeoGuessr e algún xogo máis, pero non ás 4:30, que sei que é un horario un poquinho difícil para que a xente que quere xogar, porque sei de xente que quere xogar o ChatGuessr, que nunca xogou, pero que o horario, claro, non pode hasta ahora. Entón, a mellor facer algún día aí neste final de ano, facelo cara ás 8:30, 9:30, facelo nun horario diferente. Esa é un poquinho a idea que teño. Estou aí pensando como organizar eses 3 días. Estou facendo un pouco o meu horario. Con respecto de hoxe, hai Discord de Twitch en galego? Sí, hai Discord de Twitch en galego, hai Discord de Twitch en galego, sí. Hai un servidor máis ben un servidor hoxe en día de Twitch en galego, combinado tamén con YouTube en galego e podcast en galego. Sí, pois eu non sei se podo darche o enlace, pero despois despois miro e paso o enlace, o Samama, porque sí que o hai, estamos aí todos metidos. Moi boas, que tal? Que tal, que che papá, que tal? Sí que hai. A verdade é que eu tampouco sabía que había, e fume metendo tamén no servidor, e interesante, no Discord de Twitch en galego. Pois imos ir ao mapa de hoxe. O mapa de hoxe trata de, como puxen por aí en algúns Twitter, en máis sitios, de cines e teatros. Sí, se buscas, fanos un favor aí a que che de papá, a ligazón do Discord. Vou buscar, mentras tanto, eu o mapa de hoxe, entre todos estes que teño por aquí, creo que non o saltei. Non, teño máis abaixo. Cines e teatros galegos, en algúns casos, ubicacións onde houbo cines que xa non existen. Como sabedes, os cines viviron unha etapa de crise moi grande, final do século XX, xa no XXI, pois moitos dos cines, das salas de cine que houbo en Galicia, pois foron desaparecendo. Aquí está, de último. Vou poder publicar. Salas de cine e teatro de Galicia ou ubicacións onde fican restos arquitectónicos das antigas. Moi boa tarde, Repolete, que tal? Vai chegando a xente, así dá gusto. Vai entrando toda a xente. Aquí estamos. Pois nada, cines e teatros. Eu teño por aquí algún libro, desto teño bastantes. Luchando. Conta que estás loitando contra algo ou a favor de algo. Ou loitando contra alguén dentro da familia ou fora,
Contra, normalmente contra. Normalmente contra, sí. Non, de momento que vai gañando o Repolete. Vas gañando ti ou vas perdendo. Contra Seada, que agora afecta os reporos. Pues, por certo, é certo que estes días xa está empezando a ser un días de decembro habitual. Vas perdendo claramente. Sí, o primeiro paso é darse conta para facer unha estrategia de contrarrestar ese problema. Bueno, pois estaba dicindo aquí, mapa de cines e teatros galegos, deste sí que é un tema do que teño bastante biografía, porque fun adquirindo durante moito tempo. Se miras a lista de cines que había en Galicia nos anos 80, 70, 80, e o que hai hoxe en día, pois, descubres que sitios, lugares galegos de moi poquinha poboación tiñan o seu cine. E hoxe en día, pois, iso é unha cousa moi rara, moi pouco habitual. Vale, imos facer, como sempre, puso por aí o enlace de A que chera papá, pero bueno, poño outra vez, pois a quen quere xogar. Nese mapa, sabedes, é onde tedes que marcar o lugar onde pensades que estamos e despois compartir o susurro aquí no chat. Vou dar para empezar a ver que lugares aparecen. Ben, salas de cine, cousas que teñan tamén que ver co cine en xeral. Pero bueno, ten que ver todo co mundo do cine. E esta é a primeira ubicación que nos aparece no mapa. O mapa tiña 30 e tantas ubicacións. Non atopo a maneira de compartir o link do Discord. A ver se despois, claro, porque a mellor non hai para fazer a invitación. Pero bueno, miraremos despois, por se acaso. A primeira ubicación é este lugar. Esta é unha boa pista. É a mellor pista de todas, probablemente. Se facemos a panorámica habitual ao redor, a ver se atopamos algo máis. A ver onde estamos. Aquí. Onde pode ser isto? Ten pista grande. Bueno, e aquí tamén ten pista grande. Por si non era suficiente a outra. Eu creo que a mellor pista de todas está aí. Agora, indicar onde podemos estar. Hai que marcar aí no mapa dese enlace que vos pusen aí. Marcar, tedes aí 1 minuto e medio para indicar o máis aproximado posible o lugar no que estamos. Que sitio é este? A verdade é que a casa parece unha casa así calquera, non? Non ten así como moito que nos faga pensar en cine. A ver se atopades o sitio. Moi ben, a chera papai marcou aí, atopou o sitio onde estamos. Repolete tamén. Unha pequena diferencia en metros e 3 puntiños de diferencia no resultado. Estás co telemóvel. Agora, si tardaron un pouco, quizás, non? A veces por o delay que pode haber. Pode que haxa algún delay. A mellor as últimas, se apurades moito, a mellor despois non entran. Non sei se alguén vai xogando. E vaise completar aí o tempo. Repolete, ya que chera papá, que atoparon o sitio no que estamos. E o lugar era en Cannes, o famoso Festival de Cannes en Porriño. Festival de cortas de cine de Cannes. E, bueno, marcastes aí, que podía aparecer de un lado ou do outro da casa, non? Desta casa que hai aquí. Pero, ben, a diferencia mínima. Moi ben, Festival de Cannes. Non é unha sala de cine uso que se podía pensar, pero, bueno, tamén, evidentemente, tamén un lugar onde se proxectan
filmes. Segunda ubicación. Si, o de cortas eu entendo máis ben o de curtas, porque o dis, porque incluso aquí en Vilagarcía, que tamén é un festival de curtas, que chama Festival das Curtas, sí, porque se é curta, a curtametraxe, eu creo que debía ser curtas, se non me confundo. Ben, aquí parece que temos unha sala de cine, e imos ver que hai alrededor, a mellor xa así nos pode axudar. Estou pensando así que hai letreiro. Bueno, estamos aquí nunha rúa, nun paseo, un quiosco. Por aí ao fondo parece que hai un río. Hai un letreiro aquí que non se ve. Esta Casa da Cultura fun eu toda a vida de conservatorio. Ah, mira. Pois entón, xa non che fai falta que te ensine máis a ti. Vale, pois as montañas aquí ao fondo. Sí, vese o río aí. Sí, vese bastante ben o río, non? Pedra aquí, o río e as montañas. Aquí. Nin papas. Pois eu creo que fun eu traballei aquí neste sitio, nesta vila. Traballei durante un curso inteiro. Xa fai 20 anos disso. E tamén acordome de ir con meu pai unha vez aí, que meu pai foi dar unha charla sobre educación, a familias, acordome de ir con el. Non sei se era este local ou algún cercano, pero era a Casa da Cultura. E se non era este, eu penso que sí, debía ser este sitio. Chámase, claro, Lauro Olmo, a casa. Sí, porque está o teatro ao lado. O Teatro Lauro Olmo. E o instituto onde eu traballei tamén era o Lauro Olmo. Traballei no IES. Foi o meu primeiro destino, realmente, o Lauro Olmo. Ano 2001. Así que non, tiñalo claro, a Queche da Papá sabía perfectamente. Si fuches tantas veces, pois, lógico. Claro, é un cine, unha casa da cultura que tamén son salas de cine, ao fin e ao cabo, non? Porque son lugares onde proxectan películas. E que importantes son as casas da cultura, e importante o traballo que fan. Realmente, o traballo que fan en todos estes lugares. Ah, sí, estamos no colexo nesa vila, no Gurriarán, por exemplo, podía ser. E na zona están varios, está o instituto e tamén están os colexios, algúns deles. No ano 2001, pois eu andaba por ali tamén. Estamos no barco de Valdeorras, Repolete, marcou en Monforte, bueno, no camiño para ir ao barco había que pasar por Monforte. O barco de Valdeorras, e aquí é o Teatro Lauro Olmo, e esta é a Casa da Cultura, Cine o Barco. Lauro Olmo, que, bueno, foi un dramaturgo que era de aquí, do barco. E eu, xa que falamos disto, eu traballaba aquí no Lauro Olmo, e es Lauro Olmo, que está ao lado do campo de fútbol. No Viña Pastora nas Monsa, que vivemos no norte. Moi ben, moi ben. Eu andaba por aquí moitas veces, diante destes colexios. O Marta Guisela, me acordome despois, cando facíamos descanso, íamos tomar aquí café a un sitio que había por aquí, dulce e salado, que había sitio de café, de merendas, e despois volvía co meu compañeiro de clase. Tamén metiches gol en Calabagueiros. Estaba o instituto que estaba pegadiño. Bueno, pois entón podenos contar aí moitas máis cousas do barco. Que sabes o que sucede co barco de Valdeorras? Que eu vivo aquí en Vilagarcía, non? Para a xente de Vilagarcía, o barco de Valdeorras é como falarles, eu que sei, de Eslovenia, do lonxe que lles queda, non? E a veces teño un concepto moi confundido, con moitos presuizos, con respecto a estes lugares, non? Destes sitios, non? Ali polo interior e tal. Bueno, digo, a ver, interior, pero aquí hai poboación, aquí hai a economía que se move aquí nesta zona, e é unha zona tamén coa súa pusanza, que nos quede lonxe das Rías Baixas non significa que non exista. E a veces teño que facer un poquinho de difusión da realidade de outros lugares que eso, como digo, quedan afastados, pero sí, hai un pouco eso, é certo. Parece que xa estás aí, non? Un pouco far west, é certo. Pero desde aquí en Vilagarcía, nesta zona, todo que non sexa costa, fago un pouco de Orensanía, terra zona. E Repolete, resumicho non moi ben, fago un pouco de Orensanía.
Todo que non sexa o de aquí parece que sae algo aí, ostras. Pero bueno, Repolete, como dicíamos, Monforte, que tamén podía ser, non está tan lonxe. Imos coa terceira. Terceira ubicación, cine. Aquí se aparece un cine. Un cine con todas as letras. Cine Cristal. Cine Cristal. Cine Cristal. Brad Pitt. Donald Sutherland. Non atopo moi ben os demais. Max Richter. Mira, parece por aí. Vamos a ver onde estamos. Onde pode ser este sitio. Nunha rúa de que cidade. Unha peli... Non a coñezo. Non a coñezo, verdade que non a coñezo. Informática. Frutigal, a ver por aquí. Bueno, aí hai pista, non? Pode valer a pista de aquí. En Caixa Rural. Fago por aquí zoom. Bueno, parece que é unha rúa con bastante pendente, non? Parece, dá impresión. Falaste desde ela, sí, nun baleiro, fíjate. Al final todo vai... Todo está unido aquí. Cine Cristal. Repolete atopou nun metro. Repolete bingo. Repolete marcou o sitio. Non sei se hai cartel de rúa, non? Pero a mellor a ubicación do cine quizáis apareza. A ubicación de rúa non vin letreiro. Claro, porque os letreiros adoitan estar nas esquinas con outras rúas e aquí non coincide con ninguna. Parece que non. Así que non é Eslovenia, non. Podía ser, pero non é Eslovenia. Sai no chat que ser. Sai o nome do cine, verdad? Si, sai no propio mapa, non? Sí, ben marcado. Eso tamén, eso sí que axuda. Pero claro, hai que aproximarse moito para que apareza, non? Pero se estás pola zona, pois sí que o atopas. A veces non saber a rúa, pero saber máis ou menos o barrio ou a área da cidade, pois tamén axuda nestes casos, claro. Bueno, porque estes os dous, creo que non hai ninguén máis xogando. E o Puskis, que entra agora. Nada, non sou o despertador, típica excusa, non? Timo unha avería no coche, había moito tráfico, había un autobús no medio, había obras de camiño aquí. Estábamos en Lugo, non? En Lugo, a ver que sitio era de Lugo, que non me acordo tampouco. Aquí ven, Cine Cristal, ben marcado aí. Rúa Montero Ríos. Rúa Montero Ríos. Tampouco coñezo moito de Lugo. E o que coñezo de Lugo non me dá para identificar moito esta zona. Claro, Caixa Rural Galega, había unha Caixa Rural Galega, tamén ten sentido, verdade? Porque entón había máis dunha. Claro, sí. Claro, aquí hai a outras, claro, sí. Eran... Sí. Aquí había unha... Había máis dunha, sí, non? Máis dunha sucursal. Era aquí, Cines Cristal, que ten un aspecto de ser destes cines que xa teñen un certo tempo, mellor en Lugo, e que case unha milagre que sigan funcionando, non? Se siguen funcionando, que non o sei. Non precisache desa axuda, entonces. Non saiu ninguna de Vigo. De Vigo, de momento, non saiu nada. Non saiu nada. Saiu cerca de Vigo, sí. Pero Vigo non. De momento non. E agora estamos aquí, precisamente. Diz que abriu un cine novo en Lugo que funciona un pouco rollo Numax. Ah, sí? Pois a ver se lles funciona, a ver se lles vai ben. Sí, supoño que terán que facer un pouco como Numax, non? Libraría, dinamizar un pouco a cultura de outra maneira para poder sobrevivir no tempo no que estamos, non? Facer un pouco outro modelo de cine diferente ao que había antes. Ben, aquí estamos nun lugar que creo que é máis coñecido. Claro, algo así na Coruña tamén e en máis sitios, non? Estaría ben.
este cine, e aquí temos un restaurante que casi axuda máis a localizar o sitio que o propio cine, o teatro. Pensade que tamén son cines e teatros. Se facemos aquí zoom, bueno, creo que neste caso é fácil de identificar. Aquí temos pista por si non era suficiente, e aquí temos o cine, o teatro, está aí, esa, a carteleira de fora. E aquí temos letreiro tamén, bueno, espazo libre de violencia machista tamén. A ver en que sitio estamos. En que lugar estamos. Cines e teatros galegos, algúns con moita historia, outros máis recentes, e lamentablemente moitos perdidos. Se tiñen buscando desa lista que tiña, se marcou o Pusquis, desa lista enorme que tiña, tiñen buscando cines, pero evidentemente moitos xa non hai nin edificio, nin hai resto ningún do cine que houve naquel lugar. Xa vos digo que había polo menos uns 80 cines. Que cambiado está Vigo. Ustedes de Santiago, non? Decía, ustedes de Santiago? Pues, non sei, ustedes de Santiago? Precisamente. Mentras hai eso, vou coller o libro. Está marcando. Esa topolista esta de cines que había en Galicia. Teleclubs tamén que había antes, cando non había televisións nas casas. Cineclubs galegos. Teño aquí a lista que ten varias páxinas. Malpica, Pontedeume, Camariñas, O Pindo, Lase, Betanzos, Narón, Carballo, Valdoviño, Cariño, Zas. Todos estes sitios había cine. Cedeira, Cambre, Laracha, Burela, Ferreira de Pantón, Sarria, Escairón, Chantada, Sinzo, Viana, Pobo de Tribes, Bueu, Porriño, Forcarei, Cangas, Portonovo, Gondomar, Moraña, Tomiño. Todos estes sitios tiñan cine nos anos 80, 70, 80. Bueno, pois que ao final o que quedou máis cerca do teatro principal de Santiago. Teatro principal, que é aquí, aí está o restaurante, e estamos na Rúa Nova de Compostela. Estou marcando por aquí na mesma rúa, que Chela Papá foi aquí tamén estas rúas. Eu, a verdade é que sempre confundo a Rúa Nova coa Rúa do Vilar. Son dúas rúas paralelas que a veces unha con outra non o teño moi claro. Pasei por aí susto a semana do confinamento. E a miña moza a facer unha movida aí. Ah, mira. Igual, verdade? Cando chegas aí, é dicir, a veces chegas a unha e dices, non, era outra, non? Chegas de algún negocio, de algún librería, ou bar, ou cafetería, a veces hai esa confusión. Además hai teatro nas dúas rúas, se non me equivoco, sí, porque hai outra sala, non? Do outro lado, sí. O do Porto do Son ainda está medio en pé. Ah, sí? Pois mira, pois ese estaría ben localizar. A verdade é que de algúns, unha lista moi longa, busquei algúns, porque todo sería moito traballo. A veces buscas e leva un tempo buscar cada un e ao final non atopas nada, é bastante frustrante. Imos o seguinte, pero toma nota diso, de Queiruga, despois podemos mirar. Bueno, estamos aquí para rematar no Teatro Colón. Teatro Colón. Aí temos, bueno, este é un teatro tamén moi importante, é facilísimo de identificar seguramente. Café, a rúa tamén é fácil de identificar. Facemos panorámica aquí para saber onde estamos. Estiveches aí no Colón. Este está ubicado nun lugar moi coñecido.
non podía faltar. Pode estar reformado, sí, non, eu creo que tamén está... Sí, pode ser que se esa unha foto mellor de outra época, noutra época era diferente, non me dou moita conta do lugar. E a verdade é que ao final non saiu Vigo, non? A rotonda esta, así, tampouco leva moito tempo, non? Creo que non había esta rotonda. Eu da miña infancia non recordo esta rotonda así. Que houbera rotonda aquí, non había. Infancia, non sei cantos anos terá, eu tenho algúns cantos anos, pero non... Ándase comentando a ver se se cambia o nome María Casares. Pois estaría ben. Estaría ben porque María Casares, pois, en Coruña, onde tiñan que especialmente facer ese recoñecemento, sendo un teatro, pois, ten todo o sentido. Cando fixeron Patenola Mariña, non? E non sei se ten a mesma época en que se fixo o centro comercial que hai detrás ou así, non? Ou é de antes ou de despois. Non sei se era da mesma época. Porque agora sí, fixeron moito cambio no que é a zona aquí de paseo que é por aquí, non? La Mariña por este lado de aquí. Teño ido con o meu fillo unha vez a dar un paseo por ese sitio. Aquí, bueno, aquí tamén sería boa pista, non é, fai falta, non é necesario, pero esta imaxe tamén sería unha boa pista deste lugar, desta cidade. Non, moi posterior, o centro comercial do Porto igual ten xa 20 anos, pode ser. Claro, sí. Sí, xa te pode ter os 20 anos, claro, certo. Moi ben, pois estábamos aquí na Coruña. Vamos marcar o sitio. Aquí, Teatro Colón, Avenida da Mariña, desta rotonda que estamos falando, non? O centro comercial que dicía eu era este de aquí. E aquí temos o Parque da Mariña. E cara aquí, pois está o Cantón Grande, Cantón Pequeno e o Obelisco que anda por aquí, non? Anda por aquí máis ou menos, por aí está. E estamos aí, Teatro Colón, na Coruña. Ben, vamos ver o resultado final. E a que chera papá quedou de primeiro, 24.910 puntos. Repolete, 20.675. Pusquis, que chegou tarde, marcou dúas veces, 9.900. E ao final non saiu Vigo, saíron estes sitios. Saiu Cans, que o máis cercano ao Vigo foi aí, Porriño. Compártesme aquí, mira, que ben, perfecto. Vale. Mira, moi ben. Pois agradezo, agradezo moito, Repolete. Vale, só deixo aquí marcado, porque está moi ben. Perfecto. Está ben, claro, se mantense o edificio, non? Por lo menos, xa máis ten ese aspecto de cine. Fenomenal. Moi ben. E aí ven este Repolete tamén é unha fonte de recursos fantástica. Medio centenar de cines han cerrado sus puertas en Barbanza no último siglo. Sí, porque esta noticia podese facer realmente de moitas comarcas, de moitos lugares. Estas son dese cine. Pois vou non engadir despois. Engadolle despois estas novas ubicacións. Fixo un reportaxe na TVG. Sí, a verdade é que un feito afecta a toda Galicia. Sobre todo a Galicia urbana, claro, sucedeu o que sucedeu, centros comerciais que foron absorbendo as salas de cine que se convertiron en outro tipo de negocios, pero nas vilas eu creo que en moitos casos desapareceron os edificios ou quedaron abandonados, non? Era comunal ou algo así. Claro, para poder mantelo mellor. Sí, un pouco diferente, non? Aí tamén a despoboación non era que cambiase o hábito de consumo de cine, senón que xa non había nin poboación suficiente para poder o manter, quizás. O baile e o cine. Exacto. O baile e o cine. Está ben.
Moi ben, botamos ya outra, se queredes. A máis acaba de entrar agora Recuncho Gamer. É máis beso que ven con toda a intención de xogar, que xa pediu aí o... Xa pediu o enlace, pediu un mapa. En moitas aldeas. A tope, pois imos darlle a outra. Depois, tal, cambiamos de mapa a outro. Imos darlle a este. Damos de aquí. Preparados. E imos a ver que sai agora. Esperemos que non se repita. Porque se repita, porque tampouco son moitas ubicacións. De momento non se repite. Na primeira non se repite. Temos aquí Cine Avenida. Cine Avenida. Un pouco borroso o letreiro do vado. E imos ver onde estamos. Cal é o aspecto do sitio onde estamos. Neste cine que tamén parece que xa non está en funcionamento. Parece un pouco abandonado. Bueno, temos cidade por aquí, quizás fácil de identificar. Por este lado de aquí, a ver que temos. Pode ser pista ou despista. Ben, estamos aquí nunha rúa algo longa que continúa por aquí. Hai unha rotonda aí ao final. Hai rotonda. E por aquí temos a Marquesina. A xente esperando por autobús, por o seguinte bus. E tamén aquí algunha pista máis. O Repolete se marcou. Estamos aquí en directo, Pondicherry. ¿Qué pasa, Pondicherry? ¿Estás a sentar aquí? O show, Repolete foi o show. Faz tanto ruido. Anda por aquí Pondicherry tamén. Pondicherry non nos trolees. Ollo o troll, que pode andar o troll por aí. Some esa rotonda do fondo. Falle zoom, perdón, que non me estaba aquí pendente de aquí do querido Pondicherry. Esta rotonda de aquí, non? Hai unha rotonda aquí que ten aquí unhas pirámides. Por os kilómetros pode ser de Vigo. Pondicherry, vamos ter que banear a Pondicherry, ¿eh? Vamos ter que poñer un moderador. No, ben, non te pases, ben. No, que non se molesta esa xente tamén. Puskis aproximouse aí a 300 metros. E a que chera papá está buscando. Paguei ya supa Pondicherry. Ti te crees que é normal? Isto non sei si... Pero bueno, como tamén todo depende de poder facer a renovación. Mira, aí está Pondicherry. Mira. Ves a Pondicherry aí? Aí está Pondicherry. Estamos preparando os directos do fin de ano, Puskis. Antes estábamos comentando iso. Imos facer o 27, 28, 29. Imos facer directos Pondicherry, Mallalevo. Entre os dous. Pondicherry cos seus xogos e eu co Yogueser. Vai ser un fin de ano espectacular. Sí, por que non hacemos aí un pouco? Pero que o fin de ano é cando toca. Bueno, estábamos en Ourense, Cine Avenida. Aquí non o marca, pero estamos na rúa Curros Enríquez. Eu este cine tamén fun moitísimas veces, porque estaba cerquiña do meu colexo, que era Curros Enríquez, por aí abaixo, por aquí. Así que, bueno, marcaste... Puski sigue marcou aquí en Ourense, noutra zona. E onde fostes? Repolete foi a Ferrol. E foi así. Me veña a Ourensanía. Imos ver a seguinte, onde nos leva o sol. Mira, pues sempre pasa isto de alguna cousa repetida. Sempre nos pasa alguna... É raro... Veña, para. É raro que non se repita nun mapa o seguinte. Casi sempre pasa isto. Casi sempre pasa isto.
que se repite algunha ubicación. Cando xogas un mapa, neste caso eran 32 ubicacións, a probabilidade era alta, pero aí está Puskis marcando 2 metros. Se marcades, damos paso á seguinte. Ben, aquí Chera Papá tamén marcou. Desta vez non confundiu aí unha sucursal con outra. Repolete tamén. Creo que está o que estamos xogando. Estamos aquí, ¿no? Repolete, Puskis, aquí Chera Papá. Porque o Cuncho Gamer debe andar aí organizando algo. 0 metros, Repolete. Esta vez aí afinaches o fuches o exacto. Vale, ben, pois echamos aquí, marco eu calquera sitio e damos yo. Somos 5. Sí, somos o que estamos xogando. Bueno, estábamos en Lugo como estábamos antes. Imos a seguinte, a ver se agora sí que nos hai unha distinta. Pois vale, temos sorte hoxe. Está ben, hoxe é mellor non falar. É mellor non falar. A ver, pónmelo una vez. Bien, pues sí. Xa che digo, isto, en fin. Ah, de tía. E aínda quedan 2 máis que poden tamén repetirse. Eu creo que foi por dicilo. Nada. Foi... Estamos troleando o Chatgerser. Sabe que estamos facendo directo e vai nos repetir os mesmos. Vale, marcamos aí, pecho e vamos ao seguinte. Marcastes todos, verdad? Sí. Vale. Marcamos aí. Vale, estábamos aí no Teatro Colón, por suposto. Esta, bueno, por fin, unha diferente e unha interior. Así que fotosfera, unha dentro dun teatro. Dentro dun teatro. O Recuncho Gamer xa marcou aí, bueno, o Recuncho Gamer non nos deu tempo nin a mirar, xa sabe onde estamos. Salida por aquí. Estos son os palcos, non sei se hai algunha... Supoño que pola cor, polas decoración e as cores estas como douradas, non? Estas... Aquí hai unha cuncha. Puskis, 1 metro. Sodes expertos en... Eu non lle vexo así unha cousa moi notoria, pero sabedes por qué, non? Ay, no, tengo 3. Oh, mira lo que voy a pedir. Bueno, Pues lo pido. Sí, Canjear. vale, ben. A la siguiente elijo yo el mapa. Vale, pues a ver que mapa elises. Cuidado que Mondicherry elise mapa da seguinte. Y me he gastado 3000. Y tenía 3000. Pois pensa que mapa queres, pero non os troles moito. Vale. A ver qué O mapa. mapa de... Y destacar mi mensaje. A ver que mapa, cuidado con... Marquei por anterior que leva un retardo importante. Parece todo desmóvil complejo. Ah, pues mira. Xa me parecía a mí porque iba super rápido, pero ainda así... Neste caso, mira, te veches aí... Marcou por anterior. Ojalá tuviese 5000 para que leyese un poema aleatorio. Bueno, ao final aí Puskis 1 metro, que Chera Papá 8 metros, Recuncho 25 metros, e Repolete que marcou aí máis longe. Non é Vigo, non? Pois Puskis atirando un tanto. Sí, Puskis... Claro, sí, que teatros por dentro, sí, teñen un... Seguramente son de épocas parecidas, teñen un certo parecido, incluso un tamaño, non? Son moi parecidos a este. Acabo de gastar 3000 y otra vez. Sí, de verdade, eu tampouco, sabe, non identifico, sei o que, podo dicir o que non é, o que é, agora mesmo non me dou conta tampouco. Fixen o mapa, pero non me dou conta de cal pode ser. Cal pode ser, e vou ver agora. Ya está.
estaba otra vez. Bueno, yo no me encontré. Vale, estábamos na Coruña. Claro, Teatro Colón, pero dentro, certo. Teatro Colón dentro, claro. Sí, porque había unha ubicación tamén interior, certo. Teatro Colón. Sí, non me daba conta disto. Era o Teatro Colón, no interior, non? Había unha foto aí chula do teatro por dentro. Entón, aí, por eso de antes valía. Teatro Colón. Neste caso, pusen dúas veces un por fora e outro por dentro. E Repolete foi a Vigo, tamén foi a esa distancia de 130 kilómetros. Moi ben. Imos coa seguinte, que se non me confundo é a última. Sí, ahí Claro, lo si non nos pone. explica. Ronda Certo. 4. É así. A ver este. Uy. Cine. Este sí que vai ser máis complicado. Este vai ser máis difícil. A ver se temos por aquí unha pista. Los Pitufos 2. Que é curioso deste cine. Xa saíron, sí, estes son complicados. Este é complicado. Letreiro aí non se distingue nada. A ver si... No, 30. A ver si... Non sei... Zona... Cultivo... Entendido. Onde pode ser. Tampouco que haxa moitos cines, como decía antes, nestes lugares. Este é un cine que casi neso é un pouco exemplo do raro que exista un cine nun lugar como este, non? A verdade é que creo que sei calé, creo que me acordo de calé. Ben, merecía estar precisamente, porque ten mérito ter un cine nun lugar así tan pequeniño. No me deja hacer lo mío y tengo 424 y no me deja poner enviar un mensaje bla bla bla. Que mapa vas a elegir? Ah, yo lo sé. Pois despois tens que dicir. A ver, os cubos. Si, os cubos do lixo aquí. Non se aprecia ben se pon algo... Bueno, aquí hai letreiro, Neste... O que pasa que case hai que coñecelo máis de memoria que do que pon. O banco este que hai aquí. Hai un banco aí. Hai un banco aí. Non arranxa moito, a verdade que non arranxa moito. Está desembarcando, de momento aí, bueno, Repolete foi o que máis achegou. ¿Cómo roto tienes bits? Esta foi difícil, a verdade que saíron repetidas e despois saíron pola arquitectura das casas. Sí, estaba pensando, eu como sei o sitio, si hai unha pista que quizáis da zona, bueno, a que chera papá 9 kilómetros, e que está moi próximo, non? Moi próximo o lugar. Pero sí, a arquitectura, pensaba máis ben nos cultivos que pode haber, por a zona na que está. Imos, faltan 5 segundos, imos ver onde era. Que cine é este? Aquí estamos, provincia de Ourense, estamos en Leiro. Claro, aquí será papá foi a Ribadavia porque tiña ese aspecto de Ribeiro, non? E estamos en Leiro. Novo cine Leiro 3D. Ollo, Leiro, comarca do Ribeiro. E aí hai un cine que ten xa moita historia. O cine en Leiro ten moitísima historia. Xa nos anos 30 había un cine en Leiro. 30, 20 do século pasado, claro. Había cine neste lugar, que é un lugar pequeno do Ribeiro. O cine de Leiro, verdade? Merecía estar aí. Seguro que tamén hai moitas... Podes atopar na prensa cousas deste cine de Leiro, porque sí que é chamativo. Eu pensei enseguida, cando fixen o mapa, pensei, Leiro ten que aparecer. Ten que estar Leiro. E foste marcando, bueno, zonas de Poblado Gramiñal, aquí en Noia, e Recuncho que me foi aquí a Ponteceso. Imos ver... A que chera papá tamén quedou aí de primeiro. Pusquis Repolete, Recuncho Gamer e Wondicherry. Moi ben, que mapa, Wondicherry? Ollo a ver que nos manda Wondicherry. Mapa de que? Pero non tenías pensado. En fin. Ah, ya lo sé.
Pois di, mapa de... Veña, que se te está esperando. Veña, si non, que eliximos nos mapa. De que queres mapa? Ya sé, ¿De de qué? Galicia. Mapa de Galicia, en Seral. Vale, Sí. moi ben. Pois veña. Pareceme ben. De vez en cando o Gondicherri ten cousas que están ben pensadas. Mapa de Galicia. Y me ha gastado 3.000 euros. Mapa de Galicia, pero miremos xogar o mapa de Galicia. Viches que nos quitaron o récord. Un bot en pinta. Bueno, Ah, sí, de Galicia a ver, imos botar en ollada. Sí, sí, que tiñas o récord. O récord era un pouco increíble, era o récord alucinante de non sei cantos segundos. Era este, non? Si aquí non aparece, non teño aquí o... Non aparece aquí no chat Gesser o tempo. Pero tedes aquí a este que vos adiantou. ¿qué? Sí, no mapa de Galicia. Aquí se mapa estaba de primeiro. E Mosquera Trilla, non sabemos quen é. No mapa de Galicia normal, sí. Tiñas como 9 minutos. Sí, acórdome que tiñades aquí récord que era imposible de superar. 10.000, tiene más de 10.000 localizaciones. Parece que xoguemos o de Galicia de Pusquis. Sí. Vale. Y además, solo era por probar a ver qué pasaba. Imos xogar yo de Pusquis. Onde está Pusquis? Esa topas Pusquis. Axúdame a buscar a Pusquis. Pusquis, aquí está. El Pusquis. No, lo encontré yo antes. El Pusquis. Rookie Seeker, di aquí, Rookies, Rookie. Ahí está, Gondicherri, mira, ahí está el Pusquis, se manda. Vamos a ver o mapa de... Este, Urban Galicia. 250, máis de 250 ubicacións. Ese está ben, non? Vale, cansé a Gondicherri para elixir mapa e eliximos o do Pusquis. Imos alá, a ver que pasa. Claro, sería unha experiencia. De verdade que sí. Vale, empezamos, Urban Galicia 2.0, mapa de Pusquis. Intenté volver. A ver onde estamos. Pero, bueno, urbana, vale, Galicia urbana. A ver, que temos aquí? En que sitio estamos? Temos aí pista incompleta, pero pista. Sí, sen moverse. Igual que antes, sí, 3 minutos e sen moverse. Tiñamos aí pista. Vou dar a panorámica e despois, se tal, volvo a pista primeira. Repolete xa marcou, Repolete xa coñece o sitio. Eu creo que Repolete xa identificou o sitio nada máis ver este parking que hai aquí. Volvo a poñer a pista de máis clara que hai é esta de aquí. Aquí. Non é a pista... Ah, se moverse. Ah, non sabías o sitio. E no cartel do Menegás hai tamén, certo? No cartel do Menegás... Sí, está aí un pouco borroso, pero vese algo. Vale, cando falten uns 15 segundos, así, pecho, para que me dá tempo a marcar a min tamén. Porque este tamén xogo eu. O sea, que non é mapa meu. E Gondicherri pode xogar. No, yo como lo elegí no puedo. Ah, pero podes. Se queres, podes. Se queres, Voy a mirar a ver si hay aquí algo. O edificio ese fun ver un piso. E ao final que decidiches algo, Repolete. Claro, bueno, é que normal, pues, que se fixeches 250, non me acordo, fago 30, a veces non me acordo. Na maioría, bueno, algún sí, claro. ¿Dónde están los tweets? Non comprei unha casa, que me quedei pola calle da amargura. Ah, compraches unha casa. Sí, comprar casa, supoño que ten como todo vantaxes e os seus inconvenientes. Mellor estaría no piso. Quebradeiros de cabeza, supoño, non? As casas tamén dan traballo. Moi ben, bueno, a vos aproximastes moito. Eu iría aquí a ver Tamirans, vou marcar por aquí, xa marcachedes todos, creo, non?
Ah, tengo que ir a... Non sei onde pode ser. Tengo que ir a un... Bueno, da igual. Yo quiero ver el vídeo. En cuando hicimos el foso son 4 veces. Era aquí, non? Rúa do Cómaro. Rúa do Cómaro. Aquí está. Claro, o Centro Deportivo a Telleira, por aquí, era o que se vía, non? 3 metros y 4 metros. Pusquis, Repolete aí xusto no sitio, eu marquei un pouco máis apartado. E a que chera papá, fuches a tamén é Ames, pero non en Bertamirán, senón un pouco máis ao norte. Ay, tengo que entrar en mi pack. Sí, este concello é un poquinho complicado. Mira, porque isto Ames, Bertamirán Ames, Milladoiro Ames, non? Debe ter unha forma, aquí non se ve a forma, pero é un concello complicado. Complicado por eso, por ubicacións ten moitas, non? Vale, seguimos. Outro parking, Pusquis elixiu zonas de estacionamento. A ver onde estamos. Hai mar. 2.0. Para ubicacións no Concello de Ames. Volvíme todo para poner ubicacións no Concello de Ames. A ver aquí. Pensión... Parece unha rotonda, non? Non é rotonda. Rotonda... Non é rotonda aquí, parece, pero non. A ver por aquí. Chac Mall, non? Chac Mall. Ostras, heladería, asuntos... Teme unha pinta que estou pensando nun sitio. A ver por aquí. Heladería, asuntos. Vamos a ver por outro lado. Aquí facemos zoom. E a liña de costa non sei se hai pista aquí, non se ve. Mapa de parques de Galicia, pois tamén podíase facer. A mellor pista da costa, non? Si, a liña de costa, a silueta esta, non? E si, supoño a praia por aí. Repolete marcou 1,8 kilómetros. Sí, xa me estou quedando un poquinho sen ideas, de mapas de Galicia, de cousas, a veces aínda quedan algunhas cousas, pero, bueno, mapa de parkings hai que facer, faise. Xa temos mapa de praias, mapa de teatros, mapa de prazas, de pontes, pero hai que seguir buscando. Alguén dicía outro día mapas de estacións, seguramente estaría ben, o que pasa que, claro, o mapa de estacións en moitos casos ven a estación co nome, pero bueno, podía ser interesante. Teño algúns mapas aí pensados para facer, así que ainda teño para algúns directos máis. Vale, eu espero un pouquiño para que marquedes e depois marco eu, onde penso eu que pode ser. Mapa de mapas, exactamente, mapa de mapas. Un mapa de mapas. Un mapa de mapas. Vale, pois eu vou marcar. Já marcastes Pusquis, Repolete, que che de papá. Eu vou marcar por aquí, Patos. Pareceme que é aquí. Chac Mall, aquí está. Parecíame que era isto. Porque teño estado aquí alguna vez. Aí pon Chac Mall. 4, 3, 2, Por aí. Por aí. Vas a con alero. Era por aí, non? Era en eso é, Praia de Patos. Porque teño, creo, ido unha vez por aí a comer en algún sitio deses por aí, non? Un restaurante destes que hai. Creo que era máis subindo por esta rúa deste lado. Era a Praia de Patos. Repolete foi un poquinho máis ao sur, Nigrán, aquí, Praia de Pansón, pero na zona. Recuncho tamén marcou. Ao final tamén marcou aquí no Grove. E aquí chela papá foi a esa Porto do Son. Moi boas, Farón, que tal? Aí espiando. Estoy espiando. Na zona de Vigo non controlas a que chela papá. Panjón, ollo. Que pon Panjón? Pon Pansón. Pero Panjón... Sí, está muerto. Mira que fue mirar as luces buscando documentarme. Nigrán máis concretamente, certo? Estou en Nigrán. E merece a pena subir aquí a Monteferro. As vistas que hai aquí das Illas Cíes tamén están... É moi chulo esta zona. É moi bonita, a verdade que esta zona é moi bonita.
un chamorro de estado de alarma en Pansón. Moi ben. Seguinte ubicación, terceira. Mira. Bueno, está así, está... Esta tamén sei onde. Basta con mirar isto, xa sei onde estamos. Imos facer panorámica. Tamén máis sitio para aparcar. Eu creo que o mapa de aparcamentos é o fixo Puskis, Saiulle o mapa de aparcamentos. Aí non se ve moito, verdade? E por aquí... Bueno, temos aí algo de pista. Continúo dando o 360. Aí tamén podemos ver algo aí. Free Wi-Fi. Free Wi-Fi. E cara aquí, vou facer zoom, pero creo que non hai máis que... Repolete marcou. Se queres que ensine algo, ensino. Amoso o que me pidades. Que casa máis chula esa da esquina, verdade? Que casa máis chula. E por aí tamén hai, subindo por aquí, hai outras casas tamén bonitas. Este sitio coñecíalo. Que faz? Non. Non, porque fai falta de... Non. Vale, pois entón, vale, veña, vale. Está aí esa. Pois non, pensamos isto. Veña. A A ver o mar. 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 Non. Digo de este. Para, Bonicher, para. Recuncho de Marcou. Podemos armar o mar tamén por aquí. E quedan aí 45 segundos. Pois marco eu agora dentro de nada. Código para participar, sí. Pasa que esta vai ser xa susto de tempo, porque tengo tempo ilimitado. Aí está no mapa. Aí tes o mapa. Vale, marcastes aí. Nada de nada, Farón. A mandar. Estábamos en Cambados. Era Cambados. Repolete quedou aí máis cerca que a min. Estamos no pasado a calzada, realmente, aquí, onde se falla a festa do Albariño. O Merque tamén hai cerquiña. Recuncho Gamer tamén coñecía o sitio. E a que de papá foi en Vilasoán. Cadroulle. Fuches por aí unha vez, non? Seguramente había vibes aí de Albariño. Ben, continuamos. Na seguinte. Agora sí que xa non controlo tamén, pero zona de mar. Curioso isto que hai aquí. E para este lado, supermercado. Vou facer 360 e depois achégome a cousas, a máis detalles. Bueno, detalles por aquí. Temos aí local do BNG. Que ten aí nome. Ves aí pista. Sí, na anterior, sí. Na anterior, a de Cambados, sí. A de aquí tamén, sí. Certo, sí, tamén. Sí, nos dous casos, certo. A ver la oreja de Van Gogh. Fuche, sí. En Cambados.
Por aquí... Aquí hai pista boa. Pasa que non identificaba por esta estrutura que hai aquí, non? Me despistoume un pouco esta cousa que poñen aquí. El que? Isto. Pero agora sí, agora xa... Bueno, tamén o mar axuda aí a identificar o sitio. Farón xa marcou, xa atopou aí o lugar. Eu creo que a pista mellor como estaba ao principio, como aparece no inicio. Repolete tamén, 99 metros. Que será papá 3 metros. Adiantou a todos. Moi boas, Dindonfer, que tal? Que tal? Como andamos? Estás aquí... Chegas cando estamos aquí no mapa Urban Galiza, o mapa de Puskis. Puskis Celta, non quero quitarlo de Celta. No lejillo. Foi elexido por Bondi Cherry. Que me gasté 3.000. Gastaches 3.000 puntos, sí. Podría haber... Quentando para a terra de goles. Porque hai partido hoxe, non? Claro, da Copa, cantos días son de Copa? Son, non? Foron antonte, hoxe. Eso de Galicia é bonita tamén. Creo que non os gaches o outro día. Pois sí, non xoguei, non me soa de ter xogado ese. Vou marcar isto, por marcar aquí. Se me dá tempo, marcamos por aí. Que dime un pouco máis longe, marquei así un pouco tuntún. 18:45. Osasuna, non? Osasuna contra o Depor, non? Galicia bonita, programa de televisión. Aquí estábamos en Rianxo. Sí, era Rianxo, e aquí está o Busto de Castelao. Que non se apreciaba aí moito, pero era... Bueno, aquí no propio Rianxo. E marcastes aquí, bueno, Puskis, aquí chera papá, Farún, tamén, todos por aquí, por esta zona. Sou Arenteiro contra Valencia, sou Arenteiro, sí. É certo. Quinta ubicación. Casa do Concello. Casa do Concello. A 7 Arenteiro Valencia, o Lugo ás 8. E ás 9 o Depor é ás 9. Entón, bueno, toda a tarde seguida aí. As 9 xoga o Depor. Moi ben. Pois, non sei se a pista boa é esa das grúas, supoño que sí. Isto sí que non o coñezo, este lugar non coñezo nada. Listo. No quiero comprar. El Salvador Monbús Castromil. Aquí hai bandeiras, Bandeira xamaica pode ser. A ver que sitio é este. Reconcho Gamer tamén marco 8 metros. Farún 5 metros. 4 y 3, 7. ¡7! Marial Wondis. Mira, Puskis aí colleu como... Y yo cogí 5. Marial Wondi. Yo cogí 5. O Wondi Cherry. A ver ahora... Que chera papá tamén. Marcastes aí o sitio. Los más usados, ahora tengo el Marial Wondi. Tengo que tener el de... Estou pensando que podemos xogar despois. Mira, que tens que facer? Mira o que cambio... Vale, pecha aí. Que tens que facer? Tens que dicirlo. Pensé que nadie iba a coger eso. Sayonara, baby. Aí está. Gustalle moito dicir eso.
Mira, Pusquis quería que yo dedicaras a él. Vai dedicado a él, ¿no? En fin. Que cousas. Mira, mira, Pusquis, Mira canto amor che manda, Canto Bondi Cherry envía o Pusquis. A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. 10, claro, 10. O máximo. Vale, 15 segundos. Vou marcar eu tamén. Vou ir a Ordes, por si acaso é Ordes. Ordes, Concello de Ordes. Por aí. Repoleto tamén marcou. Vale. Era aí, Concello de Ordes. Entón, non era mala pista o de ¿Y qué Grúas es Ordes. esto? Esto ya es mucho. ¿Cuánto me cuesta? Bueno, aquí quedei eu de primeiro esta vez. Co mapa de Pusquis. Repolete de segundo. Pusquis, bueno, está aí, que o mapa é seu. Aquí chele papá, Recuncho Gamer, Farún, que entrou ao final. 10, 11, 12, 13. Chamándote por teléfono. Puse 13. Bueno. Le llamaban por teléfono. Calle fea, disparo Carballo. Sí, é como un resorte, non? Sí, tal. Opción Carballo. Casi lo... Vale, pois estaba pensando que podíamos, se queredes, e vos animades, podemos ir a xogar a isto con máis xente, se tedes conta de Yogueser. Hai unha opción que está moi ben, que é o de Team Duels. Podemos probala. Porque é xogar en eso, 2 equipos. Xogar a ver quen se queda máis cerca. Imos probalo, a ver que tal nos vai. Eu copio aquí. Comparto aí, a ver se me deixa. Claro, o link este non estás aí. Ahora estás, bueno, sí, ahora entrar desto entrarás no outro. Vale. Exactamente, aí, ben, perfecto. Vale. Jo, 1 contra 2. Esa arrancou, pero non lle tienen que arrancar. A verdade, eu non lle diga nada, non sei Lo se... hice yo. Pero como ti. Bueno, en fin, Bondicherra andanos troleando, xa. Bueno, aquí, pois aquí estou xogando eu contra Pusquis e Dintonfer. Sodes 2 contra 1. A ver, tengo 11, 10, 9. Xa marcaron, aquí se marcou a xente, eu que sei, eu que... Pero tú... Es que me entró como tú. Nah, pero claro. Nada, vamos a ver, hai que abortar esto. A ver se podemos darle. A ver se podemos. Este Bondicherry, de verdade. Me entró como yo. Este Bondicherry Yo pensé que era yo. levantounos o... Claro, para un segundo. Yo iba. Para un segundiño, a ver se te damos solución a isto. No, esto non é. Salió de aquí. Entonces aquí nada. Deep Game. Ahí estamos. Vamos a liar aquí. Esa es. No. A ver. Es que yo iba a entrar. A ver. Para que no me eso. Probámoslo, vamos a ver si podemos probarlo. Si tal, si podemos. Vamos a intentarlo. Pero ti non toques nada. Non toques nada. Yo lo intenté. Non toques nada. Non toques nada. Pero me voy. A ver agora. Vamos a facer este enlace novo. A ver se nos funciona. Probamos, e se non, pois outro día facemos un pouco de experimento. Se irades aí, podedes entrar. Pasa que cando Cher deu ya start no outro ordenador e claro. Aí estamos. Xa somos 2 contra 2, polo menos. Se alguén máis quere entrar, a que chera papá tamén no noso equipo. Se entrar alguén máis, pois no outro equipo,
Estás dentro tamén? Sí, claro, sí estás, claro, este que tes aí, ZXR. Non eres este? 4JZR. Aquí está, eu estou con Dindonfer, e aquí chera papá. Entón eres ti, vale. Vale, Repolete está vendo que está co móvil. Vale, pues creo que non estamos máis. Damos, aquí trátase de eso, de marcar o máis próximo posible a ese lugar, e a guess que vale de cada equipo o que queda máis cerca. Perfecto, pois veña, dámoslle, a ver como sai isto. Imos probar, hai que probar as cousas. No equipo vermello contra o equipo azul. Podémonos mover, se queredes. Podémonos movendo, hai xente que xoga sin mover, que tamén pode ser. Pero bueno. A ver que sitio é este. En canto marcamos, obrigamos ao outro equipo a marcar nun tempo. Un tempo límite. La verdade que non teño ni idea. De momento ninguén marca. Imos ver como funciona isto. Debe ser un tempo límite. Metendo presión. Exactamente, metendo presión. Ben, pois... Foi Dindonfer, non? Que quedou aí, que máis cerca. Nada, foi meter presión. Foi xogar un pouco eso de cortar. Desesperar un pouco ao contrario. El papá foi o primeiro en marcar. Dindonfer a 2,1 km, non? Moi ben. Despois vai ir quitando máis puntos, vai ir multiplicando o dano que di aí nestas primeiras. Perde o que perde todos os puntos. Puskis se marcou. Puskis está xogando aí a traición, a traición. Vale, pois aquí. Se vos dades conta, no mesmo equipo vedes a guess dos outros para non repetirse, non? Amigo. Puskis agora si quedou a 55 km e quitounos todos eses puntos. Agora ven dobre dano, Na brasa aquí o Puskis colleu aí, sabía o país, Puskis, eu que sei. A verdade que non cambiamos aquí, é un mapa un pouco xeral, un mapa do mundo, un mapa urbano ni nada. Que sei, pois que non se lle pode dar moito tempo, que senón reventamos. Non sei se por aquí. Para a celebración de Fade San Miño. Bueno, aquí gañamos nós. Estamos de aí. Sí. Ahora triple dano, Ahora xa é máis complicado.
É dicir, xa é máis grave fallar. ¿Quién tiene más vida? Así. Ostras. A ver. Que che papá foi unha zona e foi unha outra. Vale, era norte, moi ben. Moi ben. Perfecto, que che papá que foi o que quedou máis cerca. O cal aumenta a presión. Máis presión aínda. Que che papá se marcou. Sí. Taiwán. Bueno, estemos aí, mira, 4 puntiños. Está difícil, agora xa aquí... Mira unha vaca aí, unha vaquilla aí bonita. Isto pode ser que queda sitio, isto pode ser aí... En calquera lugar pode estar, podemos estar aquí. Se non me movendo, eu non sei. E movendo ainda así difícil. Se a papá se marcou. Obríganos a métenos presión. Vamos facer aí unha pinza. Moi ben, sí, era... Eu non me dá que non tim, fun para outro lado. Moi ben, Farún, aquí chera papá foron os que mellor de cada equipo. El sextuple de dano. Sextuple de dano, sí. Sextuple de dano. Bueno, el país parece... Aí Farún se marcou, Farún meteu unha expresión agora. Vale, pois... Era o Sura de Canterbury. Quitamos de aí, xa están... Outro equipo xa está un poquinho aí máis susto. Agora máis aínda. Por aquí non hai nada. ¿Y cuántas rondas pueden ser? Poden ser as que sesan ata que alguén perda toda a puntuación. Eles teñen Pues mil... los azules están a punto de morir. Bueno, No sé lo mismo que 1000, le queda 1000 y a vosotros 3000. Es un Lamborghini. Farún marcou. Farún foi o primeiro que lanzou a súa guess. Busquis quedou máis cerca, recuperan aquí. Isto é como tirar da corda. Claro, era 7, perdimos. Porque aí valía 7. O Busquis aí sabía que era Argentina e matounos aquí nesta. Campións. Que injusticia, verdade? Isto dos duels podes estar todo o partido aí gañando, no último minuto metenche un gol, vale 7, multiplícano por 7. Imos ver o sumario, a ver como foi a cousa. A ver se tamén entendo isto, que é a primeira vez que xogo por equipos. Na primeira ronda foi Dindonfer, quen quedou máis cerca, non? Por eso aí gañamos os do vermello, vale, depois tamén Dindonfer. Non, foi aquí Farún, non? Sí, estou aquí vendo isto, claro. Pero aquí nesta sétima, oitava, non, novena ronda, non? Por 7. Claro, eu marquei a 1200. Aquí a distancia en Argentina son moi grandes. Entón, el Puskis marcou a 455
multiplicado por 7. Y así que te quitaron millones de vida. Foron de aí ata que entendín que había que poner o show. Posesión non che dá a victoria, é certo. Posesión. Se queredes xogamos outra. Se queredes. Se non deixamos, xogamos unha máis, podemos xogar unha máis e deixámoslo aí. Se estades animados, facemos a revancha. Vale. No, pero si ganas. Bueno, aquí dá moitos datos, Eu aínda estou aprendendo aquí a xogar, non? Creo que Puskis a xogaches aquí Cooling Break, sí, Cooling Break. Puskis a xogaches uns cantos duelos destes, non? Non sei se de equipos, pero bueno, está ben isto dos duelos por equipos, parece moi interesante. Entretido. Estou mirando un pouco quen gañou en cada ronda, non? Aquí gañou Puskis, e por eso conseguiu quitarnos todos estes puntos, non? Foi... Aquí en vermello ven a saúde, os puntos que nos van quitando. Se van quitando un equipo a outro. Hombre, y a mí te quitaron 10.000. Claro, nesta foron 10.000, porque foi por 7. Y si es por 10. De aquí por fora outro día a primeira vez, pero teño destrados ou duelos con mi amiga Iria. Ah, bueno, claro, que Iria tamén, que ven, que tamén controla, Teño visto que non coñecía e tamén controla. Outro día que xogamos, estaba tamén xogando na tua canle, que foi a última que era en Porto Rico, non? E foi ela a única que marcou aí en Porto Rico. Eu creo que marcara en Bolivia ou así. Moi ben. Pois imos darlle a play again. Esperamos por aquí chile papá. E xogamos a última. Mira, tengo puesto por si acaso. Espera, que comparto aquí o enlace porque é distinto de antes, claro. ¿Y yo? Copiar. E comparto aí no chat. Ella no juega. Pois alguén quere entrar. Ti non podes xogar porque ti non tes conta tu é miña. Entón xa estou eu. Non hai conta de Wondy Cherry. Pues, menuda pasada. Moi ben, aí estamos. Pues menuda. Podes entrar aí se queredes, vamos a asignar equipo. Temos outra vez equipo Madaleva que chera papá, Dindonfer. Caiu o Dindonfer, non sei que lle pasou aí. E Puskis Farún por outro lado. Isto podía ser un curso da TVG. Pois sí, a verdade que sí. Isto dá para o concurso. A verdade que sí. Pues... E podese configurar algunhas cousas máis, non? Estamos facendo un pouco de proba. Estamos facendo un pouco de ensayo. Pero se isto vemos que pode funcionar, pois podemos sacarlle máis proveito. Madaleva que cheva papá, Dindonfer, Puskis Farún. Hombre, es que no es justo 3 contra 2. Claro, sí, 3 contra 2 non é moi xusto. A verdade que non. Nada justo. Non é nada xusto. Si me pusiesen los azules sería... Bien, 2 contra 2, esto es mejor. Pero bueno, podemos xogar 3 contra 2, tampouco pasa nada, porque, en fin, como, bueno, é simplemente unha opción máis. Pasa que non hai máis xente. ¿Y si se va a hacer a bailar Porque o Repolete tú está contra aí. 10? ¿Y tú contra 10? Que entre Wondy con nós. Pasa que Wondy non ten conta. Bueno, Dindonfer, vale, bueno. Non pasaba nada, non te preocupes. Wondy Cherry non hai que facer unha conta, pois non ten conta de Jogenser. Porque se entra con o ordenador que está, pois a conta que entra é a miña. Pero bueno, hai que facer aí unha conta para que entre. Sí, o si no Por lo es menos Start el Game. dalle algo. Bueno, Esa está. o si no... Dámoslle. Veña. Bueno, para eso lo hago yo. Puskis Farón contra Madalevo a que chela papá. Bien, esto no es justo. A ver que pasa aquí. Nas primeiras posesión e pouco máis. Farón xa marcou, realmente aquí. Ostras, pois eu tamén iría, pero por si acaso de que non me parece.
Ah, pois sí, era en Cambodia. Era Cambodia. Pero bueno, quita poucos puntos. Ainda estamos Pero ahora na... es el doble. No, aínda non é dobre. Dobre ven despois. O dobre ven despois. Agora estamos aquí un día bonito. Sí, es muy bonito. Pues no te dejan pasar mañana. Ostras. Pois é certo, non deixan pasar. De otro lado al final hay otra barrera. Pois entón estamos nun sitio aquí nun bucle. Non saímos de aí. Bueno, por eso perfecto. Eu que sei, eu que sei, eu que sei. Aquí es un poco mejor. Eu que sei. Vale, moi ben, que chera papá, era Hungría. Parecía así zona centroeuropea. Tiña esa pinta. Pero ¿cuánto le quitáis? Sí, que chera papá marcou aí cerca. Quitámoslle... Pero xa sabemos que isto non é como empeza e como acaba. Eso a lo mejor pierdes tú. Gracias polos ánimos. O a lo mejor. Como digo yo en Eliminator Network Horizon 5. Voy a ganar y siempre me choco contra algo. Al final algo no ya 5 contra 7. Locura. 7 contra 8. Es mucha locura. Bueno, aquí... ¿Cuánto le vais a quitar? Aquí durou menos. Ui, tiven sorte marquei aí. Deume aí que era Curitiba. Non vin que era Curitiba, pero bueno, Brasil era. A fucha de Portugal, estaba cousa en portugués. A bandeira de Brasil, unha casa tamén. Pues antes de llegar al doble ya le ganaste, ¿sabes? ¿No? Bueno, esta vez durou menos, sí. Claro. Esta vez durou menos, pero bueno. Mira lo que puse. Mira lo que puse. Que puseches aí? Porras, vale. Y vale, esa se ves. Moi ben, pois nada. Temos que xogar máis. Non hai que xogar tan xogos nin a contra. Hai que xogar aí a estrategia. Está moi ben, temos que xogar máis veces, equipos incluso máis grandes tamén. Aunque una cosa. Nada, bueno, son as 6, así que estamos aí no tempo que tiñamos previsto. E nada, simplemente eso, recordar un poquinho que un placer, Farón, como sempre, un placer que veñas por aquí, que pases por aquí. A se te animas a xogar, pois moitísimo mellor, Farón. Para outra, xogámoslle outra. E nada, placer inmenso tamén para min, que chera papá, como sempre, un placer que pasades por aquí. Eu sei que esta hora ten como máis mérito, non? Vir por aquí. Por iso, precisamente, a idea miña de facer a final de ano, facelos un poquinho máis tarde, facer 27, 28, 29, imos facer ás 8:30, vai estar aquí Wondi Cherry xogando, despois ás 9:30 imos facer Chargueser. De 9:30 a 10:30, facer un pouco... E a xente mellor que noutro horario non pode, pois que tamén poida xogar se quere. En Wondi Cherry, marcha que teña marcho que teño que marcar. Bueno, al menos está bien, marcho que me tengo que ir a un partido. Chao, chao. En fin. Vale, imos buscar a ver se hai alguén facendo... Se hai alguén no Twitch. Sí. Pues está... No, está María Le... Está Clan Kirfed. Vamos a facer a Clan incursión aí a Clan Kirfed. Vale, macho, que Clan teño Kirfed. que Facemos unha marcar. gala para Twitch en galego, yo que sei. Pois Pusquis, eu creo que podemos facer algo así. Unha gala de... Estou pensando incluso facer algún sorteo de algo. Bueno, darlle un poquinho de vidilla a isto, non? Por que non? Hai cousas que facelas que... Pensalas e non facelas, ao final despois arrepínteste. Marcho que teño que marcar. Vale, pois imos facer aí a incursión, xa sabedes. Estaremos a final de ano facendo eses especiais. Chao, chao, chao. Facemos a gala que di Pusquis. E nada, que estedes moi ben, un abrazo grande a todos.
e vémonos na seguinte. Estamos aí pendentes en contacto. Aquí matando. Chao. Marcho que teño que marcar. Chao, chao. ¿Viste lo que dije? Marcho que teño